Hola chicos, vamos a empezar el tema 15. El tema 15 habla de genética y de evolución. Estuvimos viendo en el tema 13 las leyes de Mendel, cómo se heredaban los caracteres. Nos saltamos el tema 14 por si no nos daba tiempo, que es donde se explica la replicación del ADN y todo eso. Y ahora vemos la última parte de este bloque de temas de genética, que es genética y evolución. Sobre esto ya estuvimos hablando en otros temas donde hablamos que las mutaciones eran importantes para crear variabilidad genética. Entonces ahora vamos a profundizar más en el término mutación y cuántos tipos de mutación hay y todo eso, ¿no? Entonces, concepto de mutación. O termo mutación emprégase para designar os cambios que se producen na secuencia ou no número de nucleótidos do DNA ou ADN dunha célula. Acordadesvos que o ADN está formado por unha sucesión de nucleótidos, non? Entón, pode cambiar tanto a mutación a súa secuencia como o número de nucleótidos. Se se cambian secuencia ou número de nucleótidos no material xenético, vai haber cambio nas proteínas, porque recordadevos que o ADN o que tiña era información para a síntese de proteínas. Entón, se hai cambios nas proteínas, as mutacións poden afectar as posibilidades de supervivencia do organismo, porque pode ser que esos cambios lle fagan ben ou lle fagan mal. Entón, segundo o efecto que producen as mutacións, estas poden ser prexudiciais, é dicir, que poden chegar a causar a morte do organismo, beneficiosas, aumentan a probabilidade de supervivencia do organismo, ou o tercer tipo é neutras ou silenciosas, é dicir, que estas mutacións non lle van a afectar ni positivamente ni negativamente ao organismo. Entón, que os individuos dunha especie ou dunha poboación teñan mutacións, que estes individuos teñan mutacións, vai a facer que existan diferenzas entre eles. Entón, se hai un cambio, por exemplo, ambiental na zona onde vive esa poboación, algúns van a estar máis favorecidos que outros para sobrevivir. Por exemplo, nun sitio onde haya plantas. Se estas plantas sufren algunhas delas unha mutación que lle fagan sobrevivir, soportar mellor os cambios bruscos de temperatura, se hai un cambio brusco de temperatura, pois estas plantas van a sobrevivir mellor e as outras morrerán. Entón, nisto consiste a selección natural. Polo que as mutacións son unha fonte de variabilidade xenética, xa que permiten que as especies vayan evolucionando, porque ao final se sobreviven as que teñen as características mellores para adaptarse ao medio, como que imos mellorando as especies, non? Van sobrevivindo as que teñen mellores características e van morrendo as que teñen características que non lle benefician para sobrevivir no seu medio. Dentro das mutacións hai diferentes tipos de mutacións que imos ver. O que pasa que os fixen aquí un cadro, imprimín un cadro, onde se ve todo como nunha folla todos os tipos de mutacións e logo imos a ir profundizando. As mutacións se poden clasificar segundo a que células afecten ou segundo a extensión do material xenético afectado. Recordade que temos dous tipos de células, as células xerminais e as células somáticas. As xerminais son as sexuais e as somáticas son o resto das células. Logo profundizamos en estes tipos de mutacións, vale? Segundo a extensión do material xenético afectado, pois pode afectar ou aos xenes, aos cromosomas, o xenoma en xeral, as mutacións. Tamén podemos clasificar as mutacións segundo o seu efecto, porque poden ser, eso xa o vimos, perxudiciais, neutras ou beneficiosas. E tamén veremos despois
segundo a orixe das mutacións, que poden ser mutacións ao azar e mutacións provocadas por axentes mutaxénicos, que serían físicos, químicos e biolóxicos. Pero isto ao final do tema. Entón, a ver, imos alá. Clasificación das mutacións. Isto xa vos dixen, as mutacións poden clasificarse atendendo a 2 criterios. Entón, as xerminais, segundo tipo de células afectadas serían as xerminais que afectan aos gametos ou as células xerminais, non? E estas sí que se transmiten á descendencia e sobre elas actuará a selección natural, que quere dicir que se un individuo sufre unha mutación nas súas células xerminais e logo a descendencia o hereda, si esa mutación é prexudicial, pois fará que seguramente non sobreviva este individuo ou sobreviva peor. Por iso quere dicir que a selección natural actuará. E logo están as mutacións somáticas que afectan ao resto de células do corpo, que son as células somáticas. Estas mutacións non se transmiten á descendencia, entón non son importantes para a evolución, porque, por exemplo, se eu nas miñas células teño algún tipo de mutación, en calquera delas, non lle transmito aos meus fillos, entón me afectarán a min, pois quizáis provocando algún tipo de tumor, pero eso non lle vou a transmitir aos meus fillos. E, segundo, a extensión do material xenético afectado, pois se provocan só alteración nun xene, pois serían mutacións xénicas, é dicir, que pode cambiar a secuencia de nucleótidos dun xene. Un pouco máis... recordade que os cromosomas eran ADN compactado, non? Entón, este ADN formaba moitos tipos de xenes. Dentro dun cromosoma tiñamos moitos xenes diferentes. Entón, se hai unha mutación cromosómica, non afecta só un xene, senón afecta a secuencia dos xenes dun cromosoma, pero non a secuencia de nucleótidos dun xen en concreto. Vale? Sería a todos os xenes ou a parte dos xenes que ten un cromosoma. E, máis ao grande, serían as mutacións xenómicas, que o que van a facer é alterar o xenoma, aumentando ou diminuindo o número de cromosomas característicos de cada especie. Falando das mutacións segundo o tipo de células afectadas, fixen aquí unha impresión que resume un pouquiño o das mutacións somáticas e mutacións xerminais. Se producen en células no germinales, solo afectan a las células que se forman a partir de esa dañada y no se transmiten a la descendencia. Pero las germinales, como se producen en la línea germinal, afectan o a óvulo, si es mujer, o a espermatozoide, si es hombre, y el individuo generado a partir de este óvulo o de este espermatozoide sí que va a llevar esta mutación y entonces se puede transmitir a la descendencia. Agora imos ver os tipos de mutacións segundo a extensión do material afectado, que acabamos de ver que eran 3 tipos, non? Empezamos polas mutacións máis pequenas, que afectan aos xenes, e acabaremos polas mutacións que afectan a máis cantidade de información xenética, que serían as xenómicas. Entón, que son as mutacións xénicas ou puntuais? Son alteracións na secuencia de nucleótidos dun xene. Dentro das mutacións xénicas vamos a ter 2 tipos. O primeiro tipo sería que as mutacións afectan ás bases, é dicir, hai substitución de bases e
O segundo tipo de mutacións xénicas van a ser mutacións por corremento da pauta de lectura. Imos co primeiro tipo. Que vai a pasar neste tipo de mutacións? Pois que no ADN unha base nitroxenada se vai a cambiar por outra. E dentro deles, destas mutacións, hai dous tipos. As transicións, que se temos unha base púrica se vai a cambiar por outra base púrica, ou unha base pirimidínica se vai a cambiar por outra base pirimidínica, e as transversións, que sería que unha base púrica se cambia por unha pirimidínica ou viceversa. Tanto as transicións como as transversións afectan só a un nucleótido. Entón, cada triplete de bases codifica para unha proteína. Entón, se nós temos unha mutación nun nucleótido, só vai a estar mal un triplete de bases. É dicir, dese triplete un está mal, non? Entón, como van de 3 en 3, pois es que isto tamén se ve no tema anterior, por iso quizáis non o entendades moi ben. Entón, como só afecta a un triplete de bases, un triplete de bases pode sustituirse por outro que codifique para o mesmo aminoácido, pois non afectaría ao individuo esta mutación. Porque, a ver, se nós temos 3 pares de bases que van xuntos e estes pares de bases codifican para un aminoácido, como di que o código xenético é degenerado, é dicir que temos moitos tripletes que codifican para o mesmo aminoácido. Entón, cambiamos un triplete por outro e xa está. Entón, esta mutación sería unha mutación silenciosa, conservativa ou neutra. Pero hai veces que o novo triplete que sustituímos por este que ten o erro codifica para un aminoácido diferente, pero a función da proteína que imos conseguir cando sinteticemos moitos aminoácidos e os xuntemos para formar a proteína non vai a ser alterada, a función desta proteína. Entón, a mutación non ten consecuencias prexudiciais. Pero, noutras ocasións, a mutación fai que o aminoácido que nós conseguimos ao cambiar o triplete de bases estea localizado no centro activo dun enzima ou tamén este localizado nun triplete de finalización, entón sí que sería prexudicial. Entón, depende de por que triplete de bases cambiamos ese que está danado, pois tendrá ningunha consecuencia, ou consecuencias non prexudiciais ou consecuencias prexudiciais. O segundo tipo de mutacións xénicas ou puntuais se denomina mutacións por corremento da pauta de lectura. O seu nome xa nos indica máis ou menos en que consiste. E tamén se denominan mutacións por perda ou inserción de nucleótidos no ADN. Entón, que vai a pasar na cadena de ADN que sufre este tipo de mutacións? Pois que ou se vai a perder un nucleótido, e isto se chama deleccións, ou se vai a engadir un novo nucleótido, e isto se chama inserción. No momento en que se produce tanto unha delección como unha inserción, varían todos os tripletes de bases. Entón, se di que estas mutacións provocan un corremento da pauta de lectura, é dicir, que a partir da delección ou da inserción vai a variar a pauta de lectura de esos nucleótidos. Entón, cando o xene afectado se traduce, produce unha proteína completamente diferente. E aquí temos exemplo de cada un deste tipo de mutacións. Por exemplo, aquí temos a cadena normal.
A transversión era cambiar base púrica por pirimidínica ou pirimidínica por púrica. Pois aquí o temos, cambiamos a A pola C. A inserción sería, fixádevos, que se engade, a ver, tiñamos aquí unha A e unha T. Pois aquí, entre a A e a T, se engade dúas Cs. A delección era eliminación dun nucleótido, pois aquí vedes que tiñamos unha C e unha A de bases e unha C, unha A e unha T, e logo unha C. Pois agora perdemos a A e a T e quedamos CC. E a transición era o cambio dunha base púrica por outra púrica ou unha pirimidínica por unha pirimidínica. Aquí tiñamos C, A, T. E aquí temos C, G, T. É dicir, que cambiamos a A pola G. Como exemplos de mutacións xénicas, temos aquí dúas. Temos a anemia falciforme, que consiste en que os glóbulos vermellos normales teñen esta forma, non? E os glóbulos da anemia falciforme teñen esta forma. Entón, circulan con dificultade polo torrente sanguíneo e obstrúense os vasos sanguíneos. As persoas que teñen anemia falciforme pois teñen peor transporte de oxíxeno polo sangue. É algo que non se pode curar, que se ten cando se nace, pero bueno, as persoas tampouco soen ter maior problema. Eu conozco xente que ten e son persoas sanas. Por que se produce a anemia falciforme? Porque hai un cambio de aminoácido, nun aminoácido. A base nitroxenada adenina é cambiada por timina. Entón, en vez de obter o ácido glutámico, do triplete de bases, teríamos o aminoácido valina. E outro exemplo de mutación xénica é o albinismo. Que lle pasa aos individuos que teñen albinismo? Pois que non poden fabricar melanina, entón teñen cara máis branca, cabelo branco, pestañas brancas, os ollos blancos tamén. Eu estive vendo fotos e se ve como o iris ten como branco, miraredes en internet. Todas as persoas portamos con gran probabilidade moitas mutacións que poderían causar algunha enfermidade e incluso algunha enfermidade letal. Pero que pasa con estas mutacións? Pois que estas mutacións soen ser recesivas. É moi raro que o individuo descendente herde o alelo con esta mutación e que tamén o outro proxenitor lle transmita o outro alelo do cromosoma coa mesma mutación. Entón, por eso, que sea recesiva, sabedes que quer dicir que para que se manifeste tes que heredar o alelo do pai e da nai igual, non? Entón, aínda que eu lle aporte o alelo coa mutación ao meu fillo, é moi difícil que a parella coa que eu teña descendencia teña a mesma mutación. Entón, por iso é moi raro que se produzan estas enfermidades. Moi raro, quer dicir, non son moi numerosas. Cando é máis probable que se produzan estas enfermidades? Cando se producen emparellamentos entre parentes próximos. Porque os parientes próximos comparten parte do material hereditario, entón é máis probable que os fillos hereden o alelo coa mutación. Entón é máis probable que apareza unha enfermidade xenética. Isto pasaba moito nas familias reais, vale? Porque como se tiña descendencia entre familiares, pois moitos tiñan enfermedades xenéticas. A hemofilia é unha delas.
O segundo tipo de mutacións serían as mutacións cromosómicas. As mutacións cromosómicas xa afectan a un cromosoma e cambian a súa estrutura interna. Poden ser de dúas maneiras. Poden cambiar a orde dos xenes que hai nos cromosomas ou o número de xenes que hai nos cromosomas. Tipos, temos 1, 2, 3 e 4 tipos diferentes de mutacións cromosómicas. O primeiro tipo sería a delección, que sería que falta un fragmento dun cromosoma, a mutación provoca que falte un fragmento dun cromosoma, e se este fragmento que falta dun cromosoma está ao extremo do cromosoma, se chama deficiencia. Outro tipo de mutación cromosómica sería a duplicación ou repetición, que quer dicir que un segmento cromosómico aparece repetido, é dicir, aparece máis dunha vez, tanto no mesmo cromosoma como noutro. Translocación sería que un segmento cromosómico cambia de localización. Dentro da translocación hai dous tipos. Hai a translocación recíproca, que se produce o intercambio de segmento entre cromosomas non homólogos, e a translocación non recíproca significa que un cromosoma lle pasa un segmento a outro cromosoma pero non hai intercambio non recibe ese nada a cambio. Pode ser que sea de un cromosoma a outro, ou pode ser dentro do mesmo cromosoma que un segmento se mova de sitio e pase para outro lugar. E o último tipo de mutación cromosómica sería a inversión. En que consiste a inversión? Pois cando un fragmento do cromosoma xira 180 grados, é dicir, cambia de sentido no cromosoma este fragmento, entón a secuencia xénica vai a quedar invertida. E hai dous tipos de inversión: pericéntrica, que o fragmento que se vai invertir inclúe o centrómero do cromosoma, e paracéntrica, que o segmento que se invirte non inclúe o centrómero. Aquí temos debuxos para que o entendades mellor. A delección era cando perdíamos un trozo de cromosoma e a deficiencia era se estaba no extremo, non? Vedes, temos aquí un cromosoma, este é o cromosoma inicial, entón este fragmento azul o perde. Entonces o cromosoma quedaría así. Isto é unha delección. Se fora no extremo sería unha deficiencia. Duplicación ou repetición significa que un segmento cromosómico está máis dunha vez, está repetido, pode ser nun mesmo cromosoma ou noutro. Logo temos a translocación, que era que se cambia a localización dun segmento cromosómico, vedes, aquí hai intercambio, e tiñamos a translocación recíproca, que era o intercambio entre dous cromosomas non homólogos, como é este caso, ou non recíproca, cando non hai intercambio, é dicir, que un trozo vai para outro cromosoma, ou dentro do mesmo cromosoma pasa para outro lado, pero non recibe trozo. E a inversión era cando un fragmento xiraba 180 grados. Entón, vedes que temos aquí este fragmento, non? Está así ordenado. A, B, C, D, E, F, G, H. Vale. Pois, este trozo do medio vai a xirar 180 grados. Entón, que vai a pasar? Que vai a quedar así desta maneira. Entón, a secuencia de xenes vai a quedar A, B, F, E, D, C, G, H. Vedes, cambia. Normalmente, as translocacións e as inversións non teñen consecuencias demasiado importantes no portador, porque non varía o número de xenes, pero as deleccións e as duplicacións, aínda que só afectan un cromosoma da parella, sí que poden ter consecuencias graves, porque logo
o individuo que leva estas delecións ou duplicacións no seu cromosoma, cando se produce na meiose o emparellamento correcto de cromosomas homólogos, pode haber problemas, porque non son exactamente homólogos os cromosomas, non? Son máis grandes, son máis pequenos, un deles. Entón, o gameto resultante pode transmitir cromosomas defectuosos. Entón, se podería producir unha descendencia inviable ou con mutacións. O último tipo de mutacións, segundo a que afecten, pois son as mutacións xenómicas. En que consisten as mutacións xenómicas? Pois varía o número normal de cromosomas que ten unha especie. Normalmente, cando se producen estas mutacións? Pois cando na meiose, cando se están repartindo os cromosomas ou as cromátidas entre células fillas, pois hai algún tipo de problema e se reparten mal. Entón aí queda plasmada a alteración. Temos dous tipos. Vou poñer aquí un esquema. Bueno, temos euploidías e aneuploidías. En que consiste a diferencia? Pois, as aneuploidías, que son as primeiras que imos ver, afectan ao número de algún dos cromosomas. É dicir que nós, por exemplo, os humanos temos 23 pares de cromosomas, o último sexual, pois a aneuploidía afectará a algún par deses cromosomas. Que pode pasar con algún par deses cromosomas? Pois, pode ser que, en vez de ser un par, lle falte un dos cromosomas homólogos, entón sería unha monosomía, é dicir, carecen de un cromosoma dunha parella de homólogos, ou pode ser que en vez de ser unha parella, sean máis de un cromosoma, é dicir, máis de dous na parella, é dicir, xa non son unha parella, non? Entón, poseen un cromosoma de máis no que nós chamaríamos un par, non? Por exemplo, no par 1, no par 2, no par 3 dos cromosomas que temos no cariotipo. E, se ten un cromosoma de máis, sería trisomía, non? Estas trisomías poden ser en autosomas, é dicir, nas células somáticas, ou en nos cromosomas, poden ser en autosomas, é dicir, nos 22 pares que temos que non son sexuais, ou nos cromosomas sexuais. E outro tipo de cromosomas, quero dicir, de mutacións xenómicas serían as euploidías. En que consisten estas euploidías? Pois afectan ao número normal de dotacións cromosómicas. Que son as dotacións cromosómicas? Pois son, nós, por exemplo, somos 2N en todas as células menos as sexuais, non? Pois, cada dotación cromosómica sería a N. Entón, nas euploidías hai dous tipos. Pode ser que, en vez de ser unha célula diploide, pasa a ser haploide. Entón, isto se chama monoploidía ou haploidía, é dicir, existe solo un cromosoma de cada par, non temos dous cromosomas de cada par. E o segundo tipo de euploidía sería a poliploidía, que en vez de ter dos xogos de cromosomas, temos máis. Se poden ser triploides, 3 xogos, tetraploides, 4 xogos, poliploides, máis de 4 xogos, vale? Imos a profundizar agora neste tema. Entón, como dixemos antes, a aneuploidía vai a cambiar o número de cromosomas. Provoca que teñamos nunha parella de cromosomas un de menos ou un de máis.
hai moitos tipos de aneuploidía. Hai nulisomía, monosomía, disomía, trisomía, pero os máis frecuentes son que dunha parella de cromosomas falte un cromosoma, entón a dotación cromosómica sería 2n menos un cromosomas, ou é as trisomías, que existe un cromosoma de máis. É dicir, que a dotación cromosómica é 2n máis 1. Por exemplo, o que imos a ver aquí serían as trisomías, pois, o síndrome de Down, que sabedes que temos, as persoas que teñen síndrome de Down, no par 21, en vez de ter 2 cromosomas, teñen 3. Pois isto sería unha trisomía. E unha monosomía, pois sería, por exemplo, que no par 15, en vez de 2 cromosomas, teñan 1. Exemplos. As aneuploidías, como xa dixemos antes, poden ser nas células sexuais ou nos cromosomas sexuais ou nos cromosomas non sexuais, que son os autosomas. Dentro de as aneuploidías por alteracións nos autosomas, é dicir, nos cromosomas non sexuais, tiñamos o síndrome de Down, que acabo de decir en que consiste. Provoca atraso mental, alteracións cardíacas e oculares, uns rasgos faciais característicos. Outro exemplo sería o síndrome de Edwards, que consiste en que no par 18, en vez de ter 2 cromosomas, teñen 3. Provoca atraso mental e desenvolvemento, alteracións cardíacas. E dentro de as aneuploidías por alteracións nos cromosomas sexuais, temos o síndrome de Turner. Que pasa? Que as persoas que teñen este síndrome teñen, en vez de no último par, no par 23, 2X, teñen unha. Este sería o contrario, o síndrome triplo X, que en vez de no último par, en vez de ter 2X, teñen 3. O síndrome de Klinefelter, en vez de ter unha X e unha Y, no último par teñen 2X e unha Y. E o síndrome duplo Y, en vez de ter no último par unha X e unha Y, teñen unha X e dúas Ys. E nos apuntes teñen as características de cada un deles. Temos aquí, por exemplo, o síndrome de Turner, que produce mulleres estériles e con escaso desenvolvemento dos caracteres sexuais. O síndrome triplo X soen ser mulleres normais e son algúns casos presentan menor desenrolo físico-mental. O síndrome de Klinefelter provoca homes estériles con xenitais pouco desenvolvidos e con tendencia á feminidade nos seus caracteres físicos. Podeis buscar as fotos en internet, que sí que hai. E o síndrome duplo Y produce homes máis altos que a media, con baixo coeficiente intelectual e maior tendencia á agresividade. Aquí o que fixen foi imprimir as fotos duns cariotipos, de 4 cariotipos, onde temos aneuploidías. Por exemplo, a nulisomía é que falta aquí un par de cromosomas, non hai. O par 11 non está. Trisomía, no par 18, en vez de ter 2 cromosomas, temos 3. Monosomía, que nos falta... onde está? Bueno, aquí non se ve ben. Aquí. Nos falta o I. No tetrasomía temos 4 cromosomas, no par 13, en vez de 2. O segundo tipo de alteracións xenómicas eran as euploidías, que o que facían era alterar o número normal dunha dotación cromosómica, que era se temos N, 2N, 3N, vale? Eran as monoploidías ou haploidías, que en vez de ter dous xogos de cromosomas, tiñamos un por cada un xogo de cromosomas.
Nalgunhas fases dos ciclos vitais dos seres vivos hai algunha fase que é haploide, pero isto non quer dicir que sea unha mutación. Isto é algo habitual e non se considera mutación. Mutación é cando se altera, cando debería ser diploide, transformase en haploide por culpa da mutación. E outro tipo de euploidía sería a poliploidía, que en vez de ter dous xogos cromosómicos se teñen máis de dous. Triploides 3, tetraploides 4, é dicir, son poliploides. Hai plantas que son poliploides e teñen maior tamaño e maior froito, entón teñen gran interese económico. Isto se pode producir de forma artificial. Para conseguilo, o que se fai é utilizar unha sustancia que se chama colquicina, que se extrae do azafrán. Entón, cando se está producindo a división celular, recordade que o fuso acromático levaba os cromosomas, cada un dos cromosomas que formaban un par iban a cada extremo da célula, non para repartirse entre as células fillas. Pois, se non temos o fuso acromático, van a quedar ali no medio a parella de cromosomas, e entón a célula resultante non se vai a dividir e vai a quedar todo nunha célula. Entón, a célula, en vez de ser, se era N, pois será, quero dicir, se tiñamos que conseguir unha célula N, conseguiremos unha célula 2N, porque non se repartiu o material que se duplicou para formar dúas células fillas, quedou na mesma célula. E aquí imos ver cuns debuxiños, por exemplo. As haploidías, pois, en vez de ter dous xogos de cromosomas, temos un. E as poliploidías, tiñamos a célula nai, non? Que debería dar dous células fillas, pero que pasa? Que non se divide o material xenético, non se reparte entre as dúas células fillas porque non se desenvolve o fuso acromático, entón queda a célula nai, queda as células fillas todas xuntas, formando unha célula única 4N.